Falamos, por eso poñemos esta sintonía, porque imos falar de música, de rock and roll, de rock, de todas as extensións, palos, variantes que ten este estilo musical e de todos os posibles concertos que podemos disfrutar en directo na comarca ou en Galicia, porque non, collemos o coche, que tampouco pasa nada, esta fin de semana. Para eso, todos os xoves, falamos no nome do rock and roll e o facemos con alguén que está sempre ao tanto do que sucede na escena musical en Galicia, e sobre todo os concertos en directo, que é Fernando Sampedro, que sabe de todo, sabe todas as citas e sempre nos recomendas que o seu xuizo son as mellores, e hoxe vai ser igual que sempre. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días, pois sí, aquí estamos... Ainda hoxe estamos de resaca celebrativa, ¿no? Conmemorativa. Onte foi un gran día para a música, especialmente en Galicia. Tivemos aí dúas citas destas que non se producen todos os días. Ainda que estemos falando a touro pasado, están moi recentes, é noticia hoxe en todos os medios con bo gusto. Bueno, pois, por un lado, a Sala Mardi Gras, a nosa sala de referencia dentro do rock, e agora na Coruña, pois onte cumpriu co concerto do norteamericano Frank Meyer, que xa falamos aquí o outro día, pois cumpriu 3.000 concertos. Se dice moi pronto, Claro, ao longo de 25 anos e medio. 3.000 noites de concerto, mellor dito, porque, claro, hai noites que hai dúas bandas, dous artistas, non? No escenario diferente. Bueno, pois, si nos ceñimos a artistas que pasaron por ese escenario, son 3.649. Pero Caramba. Pero foi a noite, o concerto, a velada musical número 3.000 da historia de Mardi Gras. O sea que, bueno, pues felicidades e parabéns unha vez máis. Xa hoxe xa veredes pola prensa e polas redes sociais, pues, fotos conmemorativas coa pancarta do evento. E, bueno, pois, ninguén mellor que Frank Meyer, un vello coñecido da sala, unha lenda de Los Ángeles, pois para celebrarlo, que ele tamén se sentiu moi honrado, non, de poder participar neste evento. E por outro lado, pois onte celebrouse en Pontevedra a gala anual dos premios Martín Kodak da música. A ver, como digo moitas veces, eu non creo moito nos premios, non? Pero, a ver, a cousa está clara, sempre é agradable recibirlos, non? E sempre sirven para otorgarlle visibilidade, pois, a películas, ou neste caso, discos e artistas, non? Pois mira, un dos premiados foi a banda estradense, os John Deere, xa falamos aquí deles, cando presentaron o seu último disco, O Círculo das Formigas, na Mardi Gras, precisamente, fai casamente un par de mesiños, e agora pois foron premiados onte como mellor banda rock galega deste ano, non? Un premio moi merecido, un recoñecemento tamén aos seus 20 anos de trayectoria, que Raíces de Couso e os seus, o teclista e o alma mater da banda, non? Pois un recoñecemento tamén a esa trayectoria que non todas as bandas, nin en Galicia, nin en ninguna parte, sin obter o éxito masivo, siguen aí ao pé do cañón durante 20 anos, actuando e grabando discos, renovando a formación. Ora contan con un excepcional cantante como é Vanessa García. E, bueno, pois, recomendamos fervientemente o seu último traballo, este Círculo das Formigas, que a verdade é que todo o que se diga dese álbum é pouco, porque é unha maravilla. Non importa que sexa feito en Galicia ou en Wisconsin, eso dá igual. Musicalmente é un prodixio, un traballo que recorda enormemente o rock progresivo dos anos 70 e que hai que escoitalo para creelo, de verdade. Así que, noraboa, os John Deere, e tamén, como digo os americanos, last but not least,
por último, pero non menos importante, Sí, sí, pois tamén... eu entender, me vou ir de sobrado, eu entendera. Pero bueno. Bueno, pero igual algún ointe non entendeu. Evidentemente. E logo nos din, que a ver se deixades de falar en inglés. Pois tamén ten razón, oh. Tamén é verdad. Pois tamén recibiu premio a mellor divulgación e comunicación musical a emisora dos nosos compañeiros de Quack FM, a emisora universitaria que leva 30 anos en activo. Sí, señor. Que se di pronto unha radio comunitaria que pasou por as 1001 penurias, pero sempre con un grupo de xente que xa non son universitarios, pero siguen pelexando por poder ter esa pequena emisora, non? Os estudios están na Zapateira, e bueno, pois non baten récords de audiencia, pero sí fan unha importante labor de precisamente eso polo que foron premiados onte, divulgación e comunicación, pois neste caso musical, pero bueno, que teñen programas de todo tipo, non? O sea, que felicidades aos nosos amigos e compañeiros de Quack FM, na emisora na que eu tamén estiven vinculado durante bastante tempo. Agora non, porque non teño tempo. Pero, e claro, teño un contrato con Radio Culleredo. Sí, millonario. Ademais, teño que decir que Quack FM, os cimentos, os alicerces de Quack FM, pois se estaron aquí, porque pois a xente que facía a pé de campus en Radio Culleredo, pois acabaron fundando unha emisora que me parece que a todos nos enorgullece, evidentemente, así que pois a parte que nos toca tamén, non sei se decir padriños, que padriños non somos, non? Pero sí que asistimos ao parto un pouquiño, non? Se veía vir, dende logo cada vez que se fala de Quack FM, pois se nos cae un pouquiño a baba radiofónica, a verdade. Exactamente. Igual algún ano nos dan un premio aquí a nós, pero especialmente para ver se deixamos de dar a tabarra. Eso sí, eso no meu caso, non no teu. No meu seguro que me invitan a que deixe de falar, seguro que sí. Imos premiar a terraza e a súa sección de cine e música para que non rajen tanto. Efectivamente, que calen xa. Pero bueno, cansa esa parte, pois eso. O sea que por eso che decía ao principio que estábamos de celebración hoxe, pois por partida triple, non? Gracias aos premios Martín Codas para os John Deere, e Quack FM e a celebración do concerto 3000 da Sala Mardi Gras. Así que... E digo eu, vamos a estar de celebración tamén, é dicir, vamos a seguir con ese espírito esta fin de semana ou decae un pouquiño? Non, que non decaiga, que decía aquel, non? Que non decaiga. No, temos cousiñas. Imos ir rapidamente con elas, que senón nos devora o tempo nas ondas. Sí, señor. E bueno, pois podemos comezar pois este fin de semana, tanto xa aviso que na Coruña non hai nada. Vamos ter que coller o coche e coñecer un pouquiño Galicia. Xa nos tocaba tamén, non? Vale, sí. Xa nos tocaba. Sí. Así que esta fin de semana, mañá venres e sábado, días 30 e 31, e por certo, mañán día 30 San Fernando, o sea que podedes convidarme, regalarme o que queirades. Tes habilitado xa un correo electrónico para que envíen ao crowdfunding, sí, non? Podedes deixar os vosos agasallos Radio Culleredo mismamente. No, porque entón non te chegan, Bueno, vou ter que estar aí ao pé do cañón todo o día. Sí, señor. Se os deixas aquí, o mellor non te chegan. Sobre todo se son así interesantes, non? Bueno, pónganse vostedes en contacto comigo de calquer maneira para facerme chegar os diferentes agasallos eu xa saben que agradezo todo tipo de cousiñas que me fagan chegar os nosos queridos ointes. Así que gracias por anticipado. Eso. Bueno, pero mañán iremos a celebrar o santo, entón. Mañán é pasado, o santo solo é unha vez ao ano, non? Bueno, claro. Entonces imos a celebrarlo por partida doble en Lugo.
máis nin menos, a unha horiña escasa de aquí de Coruña, coller o coche, plantarnos pois no Sin City, no Sin City Bar de Lugo, porque estes días ten lugar a edición 2025 do Festival Chicken Run, un pequeno festival organizado por Chucho e Alberto, amigos residentes en Lugo onde fai moitos anos, dinamizadores da estea roqueira local de Lugo, non? Que no Sin City, Chucho é o propietario do meu tocayo, Fernando, pero conocido por Chucho, é o propietario tamén de, aparte do Sin City, do Diaño Bar, el Diablo Bar, así que eles son tamén fanáticos da cultura custom. Entón, o Chicken Run é un festival pues, orientado ao rock and roll, no musical, evidentemente, pero tamén a cultura custom relacionada co mundo da motocicleta, non? De feito, pues, hai exposicións de motos procedentes de toda España, chiringuitos de roupa de coiro e accesorios para os moteiros, non? En definitiva. O Sin City Bar é un sitio que, se non o coñecedes, eu vos lo recomendo porque o festival se celebra ao aire libre, dentro do recinto. Digamos que o bar é pequeno, pero é que ten unha terraza enorme donde ali montan un escenario, as exposicións, os chiringuitos, é como se ti tes un chalé, é unha pequena finca ao redor onde podes facer eso. Pois eso é o Sin City Bar, non? Unha maravilla. Bueno, pois temos un cartel adecuado. Mañá venres temos a Ana Duc, por un lado, e a... como se chaman? É que se caeu unha a Correcaminos, procedentes de Navarra. Pois dúas bandas que estaban previamente de Bank Roberts, pero finalmente non poden acudir á cita e o sustitúen o Correcaminos. Bueno, Correcaminos é Ana Duc. Ana Duc é unha das últimas revelacións do rockabilly en España. Acaba de sacar, ademais, novo disco, así que para empezar o festival, pois unha doble actuación orientada, pues, sobre todo, mañán ao rockabilly. O sábado é máis variado, temos tres bandas. Por un lado, Corazones Eléctricos, que é a nova banda dos irmáns Monteagudo, Pau, cantante, Álvaro, baixista, ex Uzuaia, os seus antigos compañeiros, os outros tres componentes de Uzuaia, agora son Pólvora, forman parte de Pólvora, non? Os que tenemos, e xa falaremos, despois do verán, porque sacan un novo disco en setembro e veñen a presentalo a Coruña, tamén, así que xa lle chegará o momento. De momento, o sábado empezan os fastos, as actuacións do sábado no Chicken Run, Corazones Eléctricos, para despois seguir coa excelente banda catalana de rock psicodélico. Corazones Eléctricos practican un rock bastante noventeiro, moi, alternativo, na onda do grunge. The Mother Crow é a segunda banda da noite, unha excelente banda catalana de eso, que decía, non? De rock ácido, psicodélico. The Mother Crow, unha excepcional frontwoman ao frente, cantante e showwoman, non? Tamén ao mesmo tempo. Banda na que militou hasta fai pouquiño, pois, Claudia Rodríguez, que é a actual baixista de Rosalie Cunningham, non? Nin máis nin menos. E para rematar a noite, pois, Perro Futuro, que é a nova banda, un novo proxecto, un power trio do batería vigués, Suso Valcárcel, ex de Mirage, por exemplo, que, nos trae agora unha banda de rock clásico, tamén con pequenos toques de metal, un pouco alternativo. Un proxecto que paga a pena darlle unhas escoitas e moito máis ver en directo, claro. Todo a precios populares, o sea que eu recomendo facer unha visita ao Chicken Run de Lugo,
A diversión está garantizada. Non é un gran festival con nomes coñecidos, pero se falamos de música, de ambiente, de bo rollo, de rock and roll, de vivir a cultura custom, encima, ademais, de coñecer un poquinho máis tamén ese fascinante mundo da motocicleta, por outra parte, ainda que, como a min, sexas dos que che dá medo montar en moto. Como a min. Pero sí me gusta ver e coñecer, pois, ese tipo de cosas. Tamén hai coches clásicos, pois, todos os anos hai algún Cadillac ou algún Mustang. Bueno, é todo tamén un espectáculo, non? Feito co a maior humildade e cariño do mundo, precios populares en todo. Bueno, a verdade é que unha gozada que sigan existindo pois pequenas iniciativas como este Chicken Run en Lugo, que vos animo a todos a visitar esta fin de semana. Eso por un lado, esta digamos que é a gran cita do fin de semana, non? Pero o sábado, si en lugar de ir a Lugo vos cadra millor ir a Santiago, que pode ser, pois, bueno, por esas circunstancias da vida, pois se celebra en Santiago, que están en plenas festas da Ascensión, pois hai un evento roqueiro, a Romería das Flores, o sábado, no Parque Belvís, de maneira gratuita, pois ás 9 da noite, bueno, hai actuacións durante todo o día, é un pouco como a romería que se fai aquí en Santa Margarita, case ao final das festas da Coruña, en agosto. Vai un pouco en esa onda. Pero, bueno, xunto a outras actuacións que nada teñen que ver co rock, pues, como de Ninjures, creo que están, e algunha banda máis, si están os italianos de Piguis, o sábado ás 9, no Parque del Biz, xa digo, en Santiago, de Piguis, co seu último traballo, publicado pues, apenas hai un ano apenas, excelente, unha banda que xa estuvo no Touliña Pop, Sada, fai 2 anos, e deixou unha gratísima impresión. Bueno, unha banda de power pop e punk super divertida, macísimos, ideales para pegar botes e bailar desaforadamente, non? Estes italianos liderados por Hervé Peroncini. Eles son da cidade de La Spezia, ademais. Bueno, pois a única data que teñen en España esta tempada é precisamente pois aquí nesta Romería das Flores que se celebra en Santiago este sábado ás 9. Antes e despois pois hai outras actuacións, pero xa non son de talante roqueiro, non? Así que é un plan alternativo, si vos cadra máis estar pola zona de Santiago que pola de Lugo. E xa para rematar, nunca temos suficiente, pois o martes día 3, podemos acercarnos hasta Cangas, sitio un pouco máis lonxe, non? Pero vai pagar a pena, porque vai estar ali actuando no Pub de Trooper, xa sei que é un martes, que Cangas está lonxe, pero os habituais, os fanáticos do rock, en este caso, do blues rock, estamos desexando ver a unha banda de Chicago que vai actuar ali, que por logística non puido tocar na Coruña nesta xira, que é a súa primeira, además, se chaman The Midnight Calls, as chamadas de medianoite. Bueno, pues, por exemplo, para todos aqueles que sexades seguidores da coñecida de Steve Water Band, que tantas veces veo polo Mardi Gras, non? En anos pasados, xa os estamos botando de menos, por outra parte, pois veñen recomendados, son veciños, amigos deles, o guitarrista, ademais, tamén é un bello coñecido por estes lares, que é tamén de Chicago, o norteamericano Alan Arling, que actualmente reside en Viena, cousas do amor, xa se sabe. E bueno, pois The Midnight Calls acaban de publicar o seu primeiro álbum, e son, xa digo, son unha excelente banda de blues rock clásico, non? Pois na onda de Allman Brothers, Bob Mule, ou Neil Young, ou máis recentemente, pois, os seus compañeiros e amigos de Steve Water Band. Por eso digo que si telos como referencia, porque van un pouco nesa onda, e son igual de infalibles, este primeiro traballo, xa son músicos veteranos que se xuntaron para esta nova formación e debutan de maneira humilde pois polas salas
españolas, e aquí en Galicia, pois a única data é ese martes, 3 de xuño, no Paz de Trooper en Cangas, o Paz que está heredando a tradición concertil da extinta, da desaparecida Sala Son, non? Que tantas alegrías proporcionou a zona do Morrazo e de Vigo, bueno, creando ademais un ambiente propio, un grupo de amigos habituais de todos os concertos, xente que de tanto ver salivos acabaron sendo amigos, non? Eso nos pasou a moitos. Tamén daqui da Coruña, non? E onde estábamos todos congregados, por exemplo, pois no Mardi Gras, neste evento 3000 con Fran Meller. Pois o mismo sucedeu en Cangas, e agora, pois, o Paz de Trooper está recollendo un pouquiño a herencia de esa Sala Son, que bueno, pois, tamén, pois, como o noso Fórum Céltico, que recordamos sempre, tamén desapareceu, non? Pero bueno, como non quero acabar hoxe con outra frase que histórica tanto de Gabriel García Márquez como de Luka Modric, que dice, no llores porque se haya terminado, sino sonríe porque ha sucedido. Ya non é de Gabriel García Márquez, xa pertenece a Luka Modric. Boa atitude. Así que eso é o que facemos, sorrir, porque a música non deixa de provocarnos alegrías, sexa aquí ao lado da casa, ou sexa en Cangas do Morrazo, ou sexa en Alicante, en Xerez da Fronteira, en Girona ou donde sexa, pero que non pare nunca a música. E xa que falabas ao principio de os John Deeres, eu casi lles podemos adicar, decías, acaban de darlles un premio, home, pois podemos escoitalos, non? Pois claro que sí, ademais, en honor a eles, a nosa humilde felicitación por ese premio acadado, a mellor grupo, a mellor banda e disco galego do ano, pois merecidísimo, con este Círculo das Formigas, do que, bueno, é un disco conceptual, dividido en 3 cortes, en cada cara, si ustedes en vinilo, además diferenciadas, tanto temática como musicalmente. E, bueno, pois, mira, pois, por exemplo, o terceiro corte, o último corte da primeira cara, por exemplo. Veña, vai. Pois cos John Deeres imos, como, digamos, vamos, artistas da semana, nos despedimos, os escoitamos, quedamos con esas boas vibracións xa para a fin de semana musical, festiva e en directo que recomendamos sempre na de Culleredo. Gracias, Fernando, a semana que ven, máis. Sí, porque millor vai ser difícil, pero intentarémolo. Intentarémolo. Grazas, un saúdo. Unha aperta.